ano 2025, a Real Academia Galega decidiu dedicarlle o Día das Letras Galegas a Begoña Caamaño. Esta xornalista de profesión foi tamén unha muller fortemente comprometida con causas como o feminismo ou contra a manipulación informativa no ente público en que ela traballaba. Foi autora, entre moitos textos, de dúas obras principalmente. A primeira, Circe o Pracer Azul, e Morgana en Esmelle. Con esta obra, cadou no ano 2012 o Premio da Crítica Galega. Con ela, o que fai Begoña Caamaño retomar o ciclo artúrico e a materia de Bretaña e o universo descrito por Álvaro Cunqueiro no seu Merlín e Familia. Desenvólvese na Fraga de Esmelle, nas terras de Miranda. Esmelle e Miranda son dous lugares importantes na biografía de Álvaro Cunqueiro que Begoña Caamaño fixo seus. O Seminario de Onomástica da Real Academia Galega quere rendirlle homenaxe a Begoña Caamaño facendo algúns vídeos sobre os topónimos que foron importantes nesta autora, entre eles este do lugar de Esmelle. Esmelle é un topónimo ben singular. No nomenclato de Galicia só temos documentado o nome desta aldea, desta parroquia do concello coruñés de Ferrol. Ademais, isto temos que engadir que en Galicia nomeada só hai atestadas unhas terras homónimas no concello do Outeiro de Rei. Isto é, estamos falando de que só temos 3 Esmelle en todos os topónimos registrados, que son máis de medio millón. A pesar disto, as atestacións antigas do nome da parroquia sérvenos para deitarmos luz sobre a orixe deste topónimo. En documentos do mosteiro de Cabeiro do século XII aparece atestado como Santi Ioane Ismaeli e en documentos do mosteiro de Sobrado aparece como Santum Ioane Esmaeli ou Ismaeli. A aldea aparece documentada tamén en textos do século XII como Vila Ismaeli e teremos que agardar ata o século XV para atoparmos o topónimo actual, Esmelle. A partir destas atestacións antigas, Ismaeli ou Esmaeli, podemos recompoñer facilmente a súa orixe. Estamos entón ante un antotopónimo, isto é, un nome de lugar que procede dun nome de persoa, neste caso a partir dun sintagma que puido ser Vila Ismaeli, isto é, as terras que eran propiedade dunha persoa que se chamaba Ismael. Ismael chegou a nós a través dunha latinización do nome hebreo, Ismael, que na orixe significaba algo semellante a Deus escoita. Trátase de un nome bíblico que tiña, por exemplo, o fillo de Abraham que se tivera coa súa escrava Agar. No noso país está documentado xa dende o século X, foi un nome moi común na época medieval das persoas que profesaban a religión xudía, como tamén era o nome Abraham, Isaac, e tamén o nome femininos como Ruth ou como Xudite. De todos os xeitos, non está totalmente documentado que o primeiro habitante desta parroquia de Esmelle fose ou profesase esta religión, polo que non podemos certificar este punto en concreto. Por tanto, Esmelle é un antotopónimo, isto é, un nome que na orixe identificaba as terras dunha persoa que se chamaba Ismael, nome este bíblico que na orixe tamén significaba Deus escoita.